Queridos amigos, en el marco del Día de las Letras Gallegas, vamos al encuentro de un hombre notable, Ricardo Carvalho Calero, escritor, historiador de la literatura, crítico literario, filólogo y lingüista, y también incursionó en la poesía, ensayo, narrativa y teatro. Es por toda su obra en el campo de las letras que este año es nuestro homenajeado. Nace en el Ferrol el 30 de octubre de 1910 y muere el 25 de marzo de 1990 en Santiago de Compostela. Realiza estudios secundarios y luego universitarios en Santiago de Compostela, donde hace la licenciatura en Derecho y en Filosofía y Letras. Es allí, durante la época de estudiante, que entra en contacto con el galleguismo y también con el Seminario de Estudios Gallegos. Se integra en el movimiento nacionalista, tomando parte en el activismo estudiantil. Comienza a publicar sus primeras obras de creación en castellano y en poesía en gallego en la década de 1930, sin que faltaran muestras de intervención político-cultural. El estallido de la Guerra Civil lo sorprende en Madrid. Se incorpora a la lucha como milicianos y, terminada la guerra, fue juzgado y condenado a prisión por haberse mantenido en el bando constitucional. En 1941 vuelve a su ciudad natal, pero imposibilitado para ejercer la función pública. Años más tarde fue nombrado director del Colegio Fingol de Lugo. ¿Para qué? Para poner en marcha un proyecto que se abría a una renovación pedagógica vanguardista y, paralelo a su labor docente, desarrolla un importantísimo trabajo como investigador que se inicia con su tesis de doctorado, Aportaciones a la literatura gallega contemporánea. Ingresa en la Real Academia Gallega en 1958 con un estudio sobre las fuentes literarias de Rosalía de Castro. Y así continúa sus investigaciones y sus estudios, llegando en 1972, que fue el primer catedrático de lingüística y literatura gallega. Siempre estuvo dedicado a la creación y divulgación de la lengua y su proyección social como idioma, hasta su jubilación en 1980. Carvalho Calero es autor de una obra extensa como creador, como investigador y una dedicación intensa y disciplinada. Hay que distinguir en él esas dos facetas, creación e investigación. Ya en vida fue reconocido por las mismas, consiguiendo algunos reconocimientos, como por ejemplo la medalla Castelao de la Junta de Galicia en 1984 e hijo predilecto de la ciudad del Ferrol en 1990. De todos los campos que cultivó, el más tardío fue la narrativa y el teatro, pero dejó obras notables, tomando entre otros temas el ambiente rural gallego. Y también como orador tuvo una actuación destacable, pero en múltiples conferencias y además en artículos de la prensa diaria. Podemos afirmar que fue un hombre faro, haz de luz. Nada le era ajeno y todo emprendimiento lo impregnaba de responsabilidad y amor. En su obra plasmó la personalidad de Galicia e iluminó todas las épocas en un mañana fecundo. Muchas gracias.
o Setestrelo do Portal das Palabras. A dimensón máis pública de Ricardo Carballo Calero, que naceu en Ferrol en 1910 e morreu en Santiago de Compostela en 1990, recae sobre todo na relevancia como estudoso da literatura e da lingua galega. Pero o protagonista do Día das Letras Galegas reivindicouse sempre como poeta. El dicía: poeta es, pois dáchenos o todo, agás a poesía, declarou nos dos seus poemarios. Vieiro, camiño estreito formado a forza de pasaren por el a pé persoas e animais. Eu, neno, matei a miña infanza co coitelo da miña gravedade. Cando era hora de vivir foi para min a hora de coidar. Como voltar as agullas do tempo a marcar no reloxe da miña vida a hora de hai alba? Evocación da infanza perdida, Vieiros, 1931. Nesta viaxe pola súa poesía non podemos resistirnos a entretecer vida e obra, comenzando polo seu primeiro libro de poemas en galego, Vieiro, no 1931. Saiu do prelo cando o noso protagonista tiña apenas 20 anos, quen xa sendo adolescente publicara prosa e verso nas revistas Maruxa e Vida Gallega e no xornal El Correo Gallego. Aquelas primeiras composicións públicas, escritas aínda en castelán, chamaron a atención do médico, escritor e logo alcalde republicano de Ferrol, Xaime Quintanilla, que o animou a crear en galego. Os versos de Vieiro foron editados por quen sería tamén alcalde republicano de Santiago de Compostela, Ángel Casal, quen morrería no ano 1936 paseado polos golpistas. A lectura da poesía de Rubén Darío deixaron pegadas nestas páxinas, nas que aínda se advierten trozos románticos modernistas e asoman elementos da vanguarda creacionista, pero quizás o máis importante é a presenza nesta obra inaugural da preocupación existencial que continuaría na obra posterior de Carballo Calero. Silencio. Ausencia de calquera ruido ou son. Cabeleira de chuvia, ollos de néboa. María Silenzo esfarrapada, a espreita. María Silenzo, eu robaría no ceo a estrela de mel. Na auga, a estrela de prata, para che marcar a fala. María Silenzo, o silenzo allonllado, 1934. Ricardo Carballo Calero tamén escribiu obras en castelán. Un trozo da poesía: en lo alto del bosque está mi ermitano. Llegaste cuando el cielo de otoño auguraba nieve. Un camino perdido te conducirá a mí. El invierno nevó fuera mientras dentro calentaba el gozoso verano. Chegaste cando o ceo do outono auguraba neve. Un camiño perdido te conduciría a min. O inverno nevou fora, mentras dentro quentaba o gozoso verán. Anxo, ser espiritual que, segundo a Biblia e ao Corán, é mensaxeiro entre Deus e os homes. Anxo da terra, de cobarde arxila, que co teu pó queres subir ao ceo. Entre o verde e o azul faz o teu niño. Anxo de terra. Tras a Guerra Civil, Ricardo Carballo Calero regresou ás librarías como poeta en 1950 con Anxo de Terra, publicado na Benito Soto. A colección, co nome de Pirata Pontevedrés e poemas penduradas dun cabelo, que veu a lume 2 anos despois na colección Xistral.
Malia a data de publicación, a maioría dos versos que recopilan estes dous volumes foi escrita entre 1934 e 1939 e tardou en ver a luz por mor da persecución que o autor seguiu a sofrir por parte das autoridades franquistas, incluso anos despois de que cumprira condena de cárcere por defender o goberno democrático da Segunda República. Nestes dous libros inicia unha etapa poética máis persoal na que profunda na preocupación existencial e reflexiona sobre a condición do home. O Anxo de Terra, que lle dá título ao primeiro destos poemarios. O anxo desterrado do ceo atopa equivalente máis adiante no fillo de Eva, como el mesmo se identifica noutro célebre poema dedicado a Álvaro Cunqueiro, Os tristes fillos de Eva. Mórdenos as mazás que se desfán en cinza. O anxo é, en calquera caso, unha figura recorrente na poética de Carballo Calero. Podemos atopala en poemas tanto anteriores como posteriores a Anxo de Terra, dende O sexo do anxo ata Caza de anxos, Cidade de anxos ou Rondel do ano do paraíso. Libro de Biblia que contén os salmos antigos, instrumento musical con número variable de cordas xuntas e unha caixa de madeira en forma de triángulo, un trapecio que se tocaba cos dedos. Anda, home, arrandate, e a teu fado de atrás adiante, adiante atrás. Cámola do pensamento, négate e afírmate, do Deus enredeiros ou orfo. Salteiro, Fingoi, 1961. Salteiro de Fingoi, de 1961, viu a luz na colección Salnés de Galaxia. A mitoloxía está moi presente na obra de Carballo Calero, dende o clásico ata a bíblica. A grega foi para él unha pasión dende cativo cando lía as tragedias de Sófocles ou Esquilo. Mais, co tempo, tamén se interesaría moito pola Biblia, da que se chegou a declarar lector devoto e que inspirou versos tan fermosos como un leopardo son que lese a Biblia. A influencia religiosa é especialmente evidente en Salteiro de Fingoi, obra de madureza fundamental na súa trayectoria. O volume expresa unha fonda auguria existencial. O poeta formula preguntas sobre a vida ou a ausencia dela, máis alá da vida mesma e descobre por momentos desolado a inexistencia de Deus. Salteiro de Fingoi foi escrito durante a etapa que Ricardo Carballo Calero viviu en Lugo, onde dirixiu entre 1950 e 1965 o Colexio Fingoi, situado na parroquia do mesmo nome, incorporado á cuberta deste libriño, cuyo título avanza información esencial por partida dobre. O Salteiro, recorda o diccionario, é o libro da Biblia que contén os salmos, os poemas de loanza a Deus na religión hebrea e cristiá e que serven de pregaria ou de canto. Salteiro de Fingoi dá, de feito, título a primeira das 4 partes desta obra que contén versos que poden considerarse salmos de lamentación dirixidos a un Deus que tal vez non exista e que insisten na imposibilidade de atopar esa trascendencia procurada polo anxo da terra. Pura, no teu castelo solitario, olhache o ceo, enxergache o abismo. Veaos os retratos familiares, as cartas en abrir, pechos os libros.
Salteiro de Finjoi foi o último libro de poemas de Carballo Calero durante case 2 décadas. Non sorprende porque en 1965 converteuse no primeiro profesor de galego na Universidade de Santiago de Compostela e, alén de atender as obrigas docentes e publicar unha morea de traballos de investigación, nesta etapa asumiu 2 proxectos especialmente ambiciosos e esenciais para a divulgación da lingua e da cultura de noso. A historia da literatura galega contemporánea en 1963 e máis a gramática elemental del galego común 1966, reeditadas en moitas ocasións, mais don Ricardo nunca deixou de escribir versos, como demostran as súas antoloxías da súa poética que apareceron a comenzos dos anos 80. A maior parte da produción anterior á súa incorporación á universidade foi recollida e pretérito imperfecto en 1927-1961 e a posterior con poemas inéditos ou impresos en distintas publicacións periódicas. Viu a luz en 1982 no título Futuro Condicional, 1961-1980. No primeiro, o autor prescinde de máis versos, 2 confesados. Salienta a poeta Pilar Pallares no limiar de Fillo de Eva, 88 poemas de Ricardo Carballo Calero, 1992, en unha escolma que rescata o poema Rosalía, que se figura no Salteiro de Finjoi, de 1961, e que para a antoloxía é unha das visións máis persoais e fondas sobre a escritora padronesa que teña dado ningún poeta. Cantiga, composición en verso a que se le pone música para ser cantada. Amigo, tal vez, es plural e intermitente, fragmentario e efémero. Eu son eterna e múltipla, moribundo e incólume. Amigo sen necesidade. Cantigas de amigo e outros poemas, 1980, 1985 e 1986. Carballo Calero volveu ás librerías en 1986 cun novo poemario, Cantigas de amigo e outros poemas, 1980-1985, onde a muller adquire un papel aínda máis destacado ca en obras anteriores e cobra tamén un perfil diferente. Desta volta, xa non é simplemente obxeto de reflexión e desexo por parte do home. Emerxe como suxeito, con voz propia e iniciativa, nunha versión actualizada das nosas cantigas de amigo, as composicións medievais profanas postas en boca de mulleres. Poeta, persoa que escribe poesía, verdadeiro poeta foi, non escreveu para os poetas, cantou para os homes. Reticencias 1986, 1989, 1990. Rematamos este sestrelo coa palabra coa que Carballo Calero máis se identificou como escritor, poeta. Os versos que acompañan pertenecen ao seu derradeiro poemario Reticencias, publicado póstumamente en 1990, e con elas comeza un poema que é unha declaración do que a súa poesía significou para el. O autor ferrolán escribiu poesía ante todo para si mismo, na procura da atención da crítica e do público.